Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe, luns, día 6 do mes de abril, luns de Pascua, imos a falarlles na radio e na televisión municipal de Cerceda de novas da actualidade municipal. Como pode ser, lembrarlles que aínda hai prazo para renovar plaza ou acadar plaza, solicitar plaza na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda. Esta fin de semana temos varias citas. A Festa da Pandeireta das Encrobas, que será este próximo sábado, e tamén mañán hai unha charla gratuita sobre a aplicación do Sergas Móvil, a que poden anotarse, e este fin de semana terá lugar o terceiro torneo de salvamento Concello de Cerceda, o que motivará que a piscina estea pechada para os usuarios. Este domingo que ven, día 12, tamén hai teatro familiar no Auditorio Municipal. Saberemos a que hora e que obra. Recordamos que se poden solicitar a recollida de plástico agrícola para finais deste mes, e tamén no mes que ven haberá a carreira solidaria os 11 das vías e a carreira de obstáculos Poseidón Reis. Tamén falaremos da Feira das Nenas da Silva. Temos o cartel, aínda que sin, de momento, non temos a información das actividades, e falaremos de doazón de sangue, porque mañán se pode doar sangue na Silva. Tamén o Concello sigue realizando un control da cobertura da telefonía móvil en todo o ámbito municipal. E, por último, en canto ao tempo, as previsións para mañán son de que seguiremos con tempo máis revolto, con entrada de nubes e posibilidade de precipitacións. Ata o próximo día 15 deste mes de abril continúa aberto o plazo de solicitude de renovación ou solicitude de nova plaza na Escola Infantil Os Pillabáns de Cerceda para o próximo curso escolar 2026-2027. A documentación que se precisa poden acadala na sede electrónica do Concello de Cerceda, na web municipal www.cerceda.org, poden acadala na planta baixa do Concello no rexistro ou tamén na terceira planta da Casa do Concello nas oficinas de Servicios Sociais. Esa documentación, a que se precisa, logo poden presentala a través tamén de calquera desas tres opcións, no rexistro presencialmente, na sede electrónica por internet ou na terceira planta do Concello tamén de xeito presencial. Si queren ter máis información, pois poden acudir ao Departamento de Servicios Sociais e pedir cita no 981 68 60 68 polas mañáns. Unha escola infantil que ten ata o día 15 aberto o plazo para renovación ou para nova plaza. Lembren ademais que a Escola Infantil Os Pillabáns estrea nova ampliación que vai a facilitar que haxa menos listaxe de espera, especialmente polas mañáns. Esta fin de semana que ven, este sábado, día 11 de abril, terá lugar a 17ª Festa da Pandeireta de Encrobas. As pandeireteiras de Encrobas organizan un evento que terá lugar en Pontoxo e que comenzará a partir da 1 da tarde, xa con sesión vermú, para dar paso a un xantar popular. Como novedade, comenzan a 1 da tarde con música e sorpresas. Logo o xantar popular será a partir da 1:30, baixo carpa, como menú a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre, café, todo a fartar. O precio será de 35 euros por persoa para as socias e 40 euros para os que non sexan socios. Teñen como grupos invitados este ano pois a O Son de Aquí, Algareo, Ardevento, a Embruxo, a Requinta da Maía, Cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte, Trouleiros de Lesta e tamén os grupos locais, as pandeireteiras de Xesteda, Folquerruada da Silva, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Meirama e as propias anfitrionas, as pandeireteiras de Encrobas. Para todo elo, colabora a Diputación e o Concello de Cerceda. Máis temas. Mañán haberá unha charla gratuita sobre a aplicación do teléfono Sergas Móvil. Mañá martes, día 7 de abril, de 10 da mañán a 12 do mediodía, de 10 da mañán a 12 do mediodía, no Centro Cívico, aproveitando que é o Día Mundial da Saúde, o Aula CEMIT de Cerceda, o Aula de Informática, organiza unha charla gratuita sobre a aplicación Sergas Móvil e tamén e-Saúde.
co nome de Dalle ao botón da saúde, se dará unha clase sobre o manexo e utilidade da aplicación Sergas Móvil. Debido ao espazo limitado, deben inscribirse previamente, poden facelo por WhatsApp no 644 52 99 90 ou no teléfono 881 02 51 31. As plazas son limitadas. Deben anotarse previamente para estas charlas que serán mañán martes, día 7 de abril, no aula de informática no Centro Cívico, en fronte á Polideportiva Municipal, de 10 da mañán a 12 de xeito gratuito. Mais temas. Esta fin de semana terá lugar o terceiro torneo de salvamento e socorrismo Concello de Cerceda. Será este próximo sábado, día 11 de abril, a partir das 10 da mañán, na piscina municipal de Cerceda. Aí terá lugar a terceira edición, o terceiro trofeo de salvamento e socorrismo do Concello de Cerceda, que tivo moito éxito nas dúas anteriores edicións. Van a participar nas categorías infantil, cadete e absoluta. O pasado mércores se presentaba no Salón de Plenos e ali estiveron o alcalde Juan Manuel Rodríguez, Ana Gende, polo Clube Natación Cerceda, como responsable, e o concelleiro de Deportes, Óscar Golán. Todo está organizado polo propio Clube Natación Cerceda e o Concello Cercedense coa colaboración da Federación, en este caso, galega de salvamento e socorrismo. Vai a ser na piscina climatizada. Que vai a facer? Pois que es precisamente a piscina climatizada vaya a estar pechada ese próximo sábado que ven para os usuarios habituais, porque se vai a celebrar ese campeonato, lembren, de salvamento, torneo de salvamento, terceiro trofeo do Concello de Cerceda a partir das 10 da mañá. Cambiamos de tema para falarlles de teatro. Este domingo que ven, día 12, hai teatro familiar. Será no Auditorio Municipal de Cerceda este domingo a partir das 12:30 coa obra Muiñada da compañía Gala Teatro. Muiñada conta a historia de Sabela e de Xacobe, que por un malentendido se atopan nun muiño de agua. Ao ver que os dous non poden moer ao mesmo tempo, comeza unha discusión na que o xogo, as lendas, a tradición e a música farán aos cativos e os que ali estén presentes que disfruten desa obra a través de un muiño de agua. Así que xa saben, teatro familiar de xeito gratuito este domingo que ven, día 12 de abril, ás 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda, a obra Muiñada. Mais temas, o próximo martes 28 deste mes de abril se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda que así o soliciten. O procedemento, precisamente para solicitar esta recollida, é a de chamar o teléfono de Medio Ambiente 881 046 776 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello, onde están as oficinas de Medio Ambiente, para solicitar aí este servicio de recollida de plásticos, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e debe estar tamén limpo, sin residuos e atado en fardos. Se queren solicitar, lembren, o martes 28 de abril, recollida de plástico agrícola que leva a cabo o Concello de Cerceda. Máis citas que haberá no noso Concello, como é, por exemplo, a carreira solidaria Os 11 das Vías. Os 11 das Vías vai a ser o sábado 9 do vindeiro mes de maio e vai a ser ao redor do albergue da antigua estación de Cerceda Queixas. En este caso, para esta carreira, os 11 das Vías, contase ca colaboración da Federación Galega de Atletismo, do Clube Atlética A Silva, do albergue da estación e do Concello de Cerceda. As inscricións xa están abertas, xa hai máis de 150 persoas anotadas, poden inscribirse na web carreirasgalegas.com. Haberá unha carreira de 11 kilómetros, a maior, que consta de tramos de terra e de asfalto, e que terán premios
en metálico para os 3 primeiros clasificados. Haberá tamén unha andaina non competitiva de 5 km baixo o lema Un paseo pola vía. Decir que as inscripcións poden efectuarse, como decíamos, na web www.carrerasgalegas.com. Esta carreira, lembren, é ademais solidaria. Os participantes, que haberá todas as categorías, dende nenos en adiante, pois a de categoría de 11 km de adultos, o precio de 6 euros da inscripción, na que parte dela irá dirixido a ASANOG, que é unha asociación, en este caso, de loita contra o cancro infantil. ASANOG é unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral ás familias con menores diagnosticados de cancro. En calquera caso, tamén haberá unha andaina, o precio é de 1 euro, que irá íntegramente para esta asociación. Xa o ano pasado, esta carreira entregou 687 euros recadados na edición do ano pasado para a Asociación Española de Loita contra o Cancro. Decir que as carreiras de menores serán gratuitas, aínda que hai a posibilidade de facer unha doación voluntaria coa inscripción. Todo elo, lembren, xa programado para o próximo mes de maio. E outra cita obrigada para o vindeiro mes de maio é a carreira de obstáculos Poseidon Race, será o 16 de maio e ten inscrito xa a máis de 500 persoas, que todo indica que volverá a ser de novo unha carreira multitudinaria, chegando ata casi os 1000. A Poseidon Race de Cerceda celebra a súa quinta edición o sábado 16 de maio. É unha das grandes citas deportivas xa da primavera en Galicia, que en este caso ten aberta o prazo de inscripción. De momento xa van máis de 500. Competiránse en categorías élite, starter, parellas ou popular, donde, insistimos, xa hai moita xente anotada. En este mes de abril, os días 18 e 19 deste mes de abril, se celebra un ano máis a Feira das Nenas da Silva. A comisión organizadora xa ten o cartel feito estéticamente, un cartel bonito con todas as imaxes emblemáticas da Feira das Nenas da Silva. Estamos pendentes agora de coñecer a programación definitiva. Pero lembren, a Feira das Nenas da Silva será os días 18, sábado, domingo, 19 deste mes de abril. Tamén falando da Silva, mañán martes se pode doar sangue na Silva. Mañán martes o bus para doar sangue estará no campo da Feira da Silva, dende as 4 da tarde ata as 9 da noite. Así que se alguén quere doar sangue, o A2 estará co seu autocar blanco ubicado no campo da Feira da Silva mañán martes 7 de abril, dende as 4 da tarde ata as 9 da noite. Continúa o control que está facendo o Concello de Cerceda para saber dos atrancos na telefonía móvil en todo o Concello. O Concello de Cerceda chama a colaboración dos veciños para detectar as zonas do Concello que carecen de cobertura 4G ou 5G. Deste xeito, o Concello insta as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello que non dispoñan desta cobertura que o comuniquen. O prazo para recoller estas incidencias vai a rematar o 12 de abril para despois xa tomar medidas, polo que toda a veciñanza interesada en contribuir poderá facelo chamando o teléfono do Concello, o 981 68 50 01. O obxectivo é o de garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñamos dun acceso digno de calidade ás telecomunicacións. Imos rematando co tempo. Para mañán martes vamos a quedar baixo a influencia de baixas presións. O oeste da comunidade van a entrar liñas de inestabilidade entrando ao longo do día pola zona marítima, polo que teremos ceus mañán anubrados, con algún chubasco que pode incluso vir acompañado de aparato eléctrico. Serán menos probables canto máis ao norte da comunidade. As temperaturas van a sufrir un notable descenso e os ventos van a soplar do sur-suroeste, moderados en xeral e fortes no litoral atlántico.
Pois con este cambio de tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.